Vou explicar este exercicio da Pau de Madrid do 2024. Temos aquí unha viga con apoio fixo, un apoio móvil, vale? Cando hai un apoio móvil só temos aquí, poñemos RBI, e cando hai un apoio fixo, pois poñemos RAX e RAI. Temos unha forza vertical de 1300 newtons e esta que vai para arriba, 800 newtons. Vale, aplicamos as leyes da isostática porque esta viga é unha viga isostática, non se move, entón forzas en X igual a 0, sumatorio de forzas en Y igual a 0, sumatorio de momentos en A igual a 0. Isto significa que RAX é igual a 0 e significa que RAI máis RBI máis 800 menos 1300 igual a 0. Significa que RAI máis RBI igual a 500 newtons. Vale. Por outro lado, sumatorio de momentos. Sumatorio de momentos temos esta forza de aquí que vai en sentido horario, vale? Porque forza por desplazamento vai para aquí. Entón poñemos 1300 por 5 metros, sentido horario, vale? Vai para aquí, entón é positivo o momento. Este momento vai en sentido antihorario, polo tanto é sentido negativo, menos 800 por, daqui a aquí debe de haber 2 metros, entón por 7. E logo tamén temos este de aquí que tamén vai en sentido antihorario, RBI por 12 igual a 0. Isto sale que RBI é igual a 75 newtons e RAI, sacamos aquí, sae 425 newtons. Entón RBI 75 newtons e RAI 425 newtons. Vale, vamos a facer cortes. Sempre facemos cortes onde hai dúas forzas ou un apoio e unha forza. Aquí vamos a facer o corte 1, aquí vamos a facer o corte 2 e aquí vamos a facer o corte 3. Vale, temos que facer todos estes cortes. Se non facemos todos estes cortes, pois non vai a cousa como ten que ir. Entón aquí temos os cortes, aquí vamos a facer o diagrama. N, que casi sempre son 0, V e M. Vale, vamos co corte 1. O corte 1 facemos así. N1, V1, M1 e aquí temos RAI igual a 425 newtons e aquí temos RAX igual a 0. Aínda que sea 0 hai que poñerlo igual. No corte 1 poñemos entonces sumatorio de forzas en X igual a 0, sumatorio de forzas en Y igual a 0, sumatorio de momentos con respecto a 1 igual a 0. E daqui a aquí hai X. X oscila entre 0 e 5. Vale, sumatorio de forzas en X significa que RAX máis N1 igual a 0. Isto é 0, por lo tanto N1 igual a 0. N igual a 0. Sumatorio de forzas en Y, pois temos esta. 425 positiva menos V1 igual a 0. Por lo tanto, V1 igual a 425 newtons. Así que poñemos aquí 425 newtons. Así, positivo, listo. Vamos a ver os momentos. Os momentos teño menos M1, porque os momentos para aquí son positivos e para aquí son negativos. Este vai en sentido antihorario, por lo tanto, en sentido antihorario, por lo tanto negativo. Repito, para aquí positivo, para aquí negativo. Negativo e logo este de aquí é positivo, porque RAI por X vai en sentido horario. Máis 425 por X igual a 0. Entón queda que M1 igual a 425X. X0, X igual a 5. Cando X0, M1 igual a 0, estaríamos aquí. E cando X5, M1 igual a 425 por 5. E iso sae 21,25 newton por metro. Entón estaríamos aquí. Más 21,25 newtons por metro. Vale, seguimos co corte 2. Este é o corte 1.
corte 2. O corte 2 o facemos aquí. Aquí temos esta forza de 1300 newtons. N2, V2, M2. E aquí temos RAI, que son 425 newtons. E esta é RAX, que é 0. Entón, sumatorio de forzas en X igual a 0. Sumatorio de forzas en Y igual a 0. Sumatorio de momentos en 2 igual a 0. Sumatorio de forzas en X significa que RAX igual a 0. Bueno, RAX máis V2 igual a 0. RAX era 0, por tanto V2 igual a 0. Perdón, N2 non V2. Aquí me equivoquei, N2. N2 igual a 0. Entón aquí sabemos que N igual a 0. Sumatorio de forzas en I, pois poñemos 425, que é positivo, que está negativa e está negativa, menos 1300 menos V2 igual a 0. Por lo tanto, V2 igual a menos 1300 máis 425, que é menos 875 newtons. Entón, isto sería menos 875 menos 875 newtons. Sería recomendable, bueno, isto aquí o puxen, como se isto son 425, 875 debería ser un pouco máis grande, pero bueno, como non teño moito sitio, poño así. Vale, momento en 2. Os momentos en 2 sería menos M2, vale, que é sentido antihorario negativo. Este tamén, de aquí a aquí hai 5 metros, e aquí a aquí o X. O X oscila entre 5 e 7. Vale, entón, menos M2, este tamén é negativo, menos 1300, que multiplica a X menos 5, máis 425X igual a 0. Sale M2, acabando de facer isto, nos queda que M2 é 6500 menos 875X. X oscila entre 5, X oscila entre 7. Si X é igual a 5, sustituímos aquí, nos queda que o momento 2 é igual a 21,25 newtons por metro. E aquí neste caso M2 di que é 375 newtons por metro. Vale, entón isto quedaría algo así, vale, positivo todo. E isto serían 375 newtons por metro. Vale, imos facer o corte 3. Vale, para facer o corte 3, bueno, isto está un pouco desordenado. Corte 3. Vale, o corte 3 sería todo isto hasta aquí. Entón sería N3, V3, M3. Aquí temos 800 newtons para arriba e aquí temos 1300 newtons. RAI e RAX. RAI eran 425 newtons. Vale, entón sumatorio de forzas en X igual a 0 significa que RAX máis N3 igual a 0. Entón queda que N3 igual a 0, ponémoslo aquí, N igual a 0, e nos queda que sumatorio de forzas en I igual a 0 e sumatorio de momentos en 2 igual a 0. Forzas en I teño 425, que é positivo, menos 1300, que é negativo, máis 800, que é positivo, menos V2 igual a 0. E nos queda que V2 igual a menos 75 newtons. Entón poñemos aquí menos 75, poñemos o menos 75 newtons. Bueno, algo así, non? Sumatorio de momentos en 2. Sumatorio de momentos en 2, pois sería menos M2, perdón, sumatorio de momentos en 3, non en 2. Estamos no punto 3. Menos M3 máis 425X menos 1300, que multiplica a X 1300, que multiplica a X menos 5 máis
800 que multiplica a x menos 7. X menos 7 igual a 0. Bueno, esto nos quedaría que no me cabe casi. Al final nos queda m3 igual a menos 75x más 900. Vale, entre x igual a 0, perdón, entre x igual a 7 y x igual a 12. Vale, si x é igual a 7 nos sale isto aquí, 375 e se non 0. Vale, o facemos aquí, non teño sitio xa para facelo, entón xa o deixo aquí indicado.